E se vos digo que en Ponteareas todos poderíamos ser enerxéticamente autosuficientes? Comunidades enerxéticas, unha nova forma de producir e consumir enerxía. Nestas comunidades, as persoas únense para xerar, almacenar e compartir enerxía. Empregan fontes como a enerxía solar, eólica, hidroeléctrica, etc. para producir enerxía procurando un equilibrio entre a eficiencia enerxética e a economía, e sempre priorizando os modelos máis sostibles. Isto permite que as comunidades teñan acceso á enerxía máis limpia e moito máis económica. Subliñar que este modelo inclúe a cidadanía na toma de decisións enerxéticas, fomentando a participación activa e involucrando a sociedade no compromiso e consciencia sobre a importancia das enerxías sostibles. Dende Ponteareas en Común contemplamos a creación de comunidades enerxéticas como alternativa aos modelos enerxéticos convencionais capitalistas. Estamos comprometidos cun futuro enerxético máis sostible e participativo para todos.